Primeiro agradecer á fundación que me invitase. É a primeira vez que participo na miña comarca e na miña terra nunha charla que me dan voz, e a verdade é que non quería vir porque levo 25 anos luchando no monte xusto por intentar continuar perdón, co legado da miña familia, do meu pai que morreu moi novo. E eso é o que me leva dando forza 25 anos, pero bueno, en 20 minutos resumir unha lucha moi dura, sobre todo este último ano, pois creo que non era a mellor ocasión, non? Gustaríame ter un espacio pa poder dicir moitas cousas e poder aportar moitas solucións a todo o que estou vendo pero bueno, tamén... Temos un pacto, perdoa que te corte. Temos un pacto. Prometinlle que se el viña hoxe nos amosaba o seu traballo e todo o que os lumes influenciaban, que íamos dar unha mañá enteira para que todos pudésemos sentarnos para poder aportar, porque ao final o que estamos vendo é que estamos a meter moitos grans de area, estamos a ofrecer moita información, pero vamos necesitar sentarnos, vamos necesitar debatir e vamos necesitar falar sen tempo. Bueno. E iso está prometido e creo que o cumpriremos. Vale, pois agradézcocho. Bueno, primeiro quero dar as gracias pois a eles por invitarme e darme voz. Segundo, a todos os veciños das aldeas ou as comunidades de montes de Vilar de Mondelo, Bendollo, Fiaixe, Cereixido, Roblido, bueno, a toda a xente que me permite pois poder estar no meu territorio facendo algo que tanto me gusta, que non o fago por un rendimiento económico, senón porque é algo que me gusta. Eu estou no monte porque me gusta estar no monte e por ter un vínculo cas miñas raíces. Segundo, tamén lle quero dar as gracias ao Concello de Petín. Ao Concello de Petín porque no primeiro día ofreceume alimento pos meus animales, igual que o Concello de Larouco, que non tiña por qué. No Concello de Petín sí que teño unha explotación que é onde teño os meus bois, pero no de Larouco non. E bueno, tamén quero dicir que notei en falta, pois vivo na rúa, pago os meus impuestos na rúa, tamén teño actividade no Concello de Quiroga, creo que levo colaborado en todo o que podo, por exemplo no Concello de Quiroga, creo que son un dos maiores ou o maior embaixador que hai nesta comarca do sector ganadero. Utilizo unha frase que é: o futuro está no pasado. Gracias a eso estou donde estou, son quen son. Participei nunha conferencia mundial sobre tracción animal en Alemania representando a España. Estuve na ciudad de Roma domando cinco vacas pa unha película. Levo feito de todo, entonces creo que merezco poder estar aquí representando a un sector e dándolle voz a algo que está olvidado. Cando eu marchei da miña casa fai 2 anos, preguntei ao meu fillo: queres coller a carnicería do barco? Queres te vir comigo a traballar? Queres coller a ganadería? E díxome: eu quero ser ganadero. E de seguro que a liña familiar e o traballo vai a continuar, verdade? Porque eu creo que... Sí, espero que sí, pero é moi difícil. Lévame costado moito diñeiro, moito esfuerzo, moita salud, poder estar no monte. E agora, bueno, despois de moitas luchas, por exemplo, 20 anos pedindo queimas, non se fixo nin a primeira. Creo que son o único ganadero de Galicia que non teño un pastizal. Moitas máis cousas. Por a miña explotación pasaron moitas personas moi importantes do sector. Lévolle dado visibilidade á comarca, o que ven aquí a ver as miñas vacas, por exemplo, o lunes ven a Taberna Pedraza de Madrid, o miércoles ven o restaurante Amar, en que a Taberna Pedraza está na calle Recoletos, é un referente onde pasan quizás as personas máis importantes de Madrid a comer, a cenar. O Amaren de Bilbao posiblemente sea o mellor restaurante de España, non o máis reconocido, pero sí o millor, o que máis carne consume de máxima calidad todos os días. Bilbao xa sabedes o que é, ten moito turismo. Bueno, pois o miércoles veñen a visitar a miña explotación, van a ver unha comarca donde ten un potencial po turismo que está sin explotar ao 100%, van a ver donde se produce o godello de verdad. Hai moitas labores. E eu, a única pregunta que fago aquí, gustaríame traer datos dos impuestos que pago ao final do ano, tamén traer datos do que repercute a miña ganadería nos impuestos, tamén me gustaría dar cifras do que me leva costado, do pouco que lle levo aportado a estas aldeas, a algunhas das aldeas, en renta anual do que eu lle pago por pastorear, que ao millor, ou sin ao millor, algunha aldea vai percibir máis ou leva percibido máis desa actividade que fago que o que lle van a dar os pinos que tiñan 60 anos que se acaban de queimar. Entonces, todo eso hai que telo en conta. E eu só fago unha pregunta. Por que teño que molestar os meus veciños das aldeas que me permiten estar aí? Por cuánto costa nunha zona declarada catastrófica poñer 10 pasos canadienses en 10 pistas que baixan ás aldeas? Cual é a solución e a inversión que hai prevista pa unha explotación que é referente en España, que conoce todo o mundo? Cuánto costa? Que conto eu en todo esto? Como vai a facer o meu fillo pa ter unha actividade segura? Ahora acaba de presentar unha incorporación na que hai puntos. Non decimos que no medio rural ten que haber ganaderos. Por que se ten que empadronar en Quiroga pa ter un punto, pa poder ser ganadero? Si vive na rúa. Eu solo vos fago estas preguntas. Eu teño dudas, o sea, pasei o peor inverno da miña vida, eu e a miña familia. 70 baixas, o meu fillo cargou 16 vacas no mes de enero un día nun remolque de tractor pa levar ao camión dos cadáveres. 70 baixas a partir de enero. Os animales quedaron afectados. As axudas, tú pa presentar unha axuda pa reclamar un animal que sufriu daños ou que morreu, acabaron o plazo 1 de noviembre. Non se dan conta que o inverno vén despois. Todos os animales, o 90% das vacas queimáronse nas patas, caíronlle as uñas. Non morren o 1 de noviembre, morren todo o ano. 70 animales que son os meus aforros. Quen ten en conta todo eso? Eu escuito, viaxo, conozco toda a península. Creo que non hai... Hai un mes estuven en Portugal, dixéronme que me iban a declarar nunha conferencia donde estaban 200 veterinarios presentes, os responsables de todas as razas autóctonas. Dixéronme: vamos a declarar embaixador das razas autóctonas portuguesas. E eu que fago? Pecho a miña explotación? Porque molesto a xente que baixa a unha aldea, comen os árboles, comen oliveiras, comen esto. Eu non quero molestar a naide, quero que me axuden a non molestar. Quero poder estar nun espacio que non había nin paxaros. Cuánto costa eso? E que aínda encima eu pódollo devolver. A miña explotación, invítovos a todos a que veñades un día que está aquí e vádesme a ver nun coche 200 vacas, como escuiten o ruido do coche, van ao redor do coche. Invítovos. Ese modelo é o futuro. O futuro está no pasado. E aquí había xente nos pueblos, cabras, eso é o que mantiña. Mentras haxa intereses económicos no monte, detrás do lume vai haber lumes. Podedes facer o que queirades. Eu, co agente forestal, teño denuncias, pídolle queimas 20 anos, ni unha sola queima. E o día do lume, o único puto pastizal que había libre, utilizárono de contralume. E dígolle, que? Ahora hai queimas controladas ou isto que é descontrolada? Dice, isto é un desastre. E dígolle: "Pois a ver si che sirve pa abrir a mente". E sabedes que me dixo? "O que a tes que abrir eres tú". Imaginádevos a miña reacción. Bueno, eu só digo cual é o plan na recuperación de todo isto e que conto eu pa toda esa xente. Dígollo ao delegado de goberno, tamén agradezco ao presidente da Xunta que estuvo na miña explotación os 2 días, é por algo que estuvo. Estuvo a conselleira e a delegada, tamén lle agradezco a visita. Vamos ver en que acaba todo isto, si teño que pechar a explotación ou non teño que pechar a explotación. Eu pregúntome, cando miro pa o meu fillo, que futuro lle deixo? Non é mellor que veña comigo, aprenda o que é o mundo, sin estar ca cabeza metida debaixo dunha pedra? Así que nada, gracias por invitarme. Ahora vades a ver un vídeo que dura 7 minutos que o viu toda España. Debería de ver moita máis xente. Bueno, Raúl, Mario, una cosa es que te lo cuenten y otra cosa es vivirlo aquí, ¿eh? Pois sí. La verdad es que, uf, yo estoy, no sé, con sensaciones muy potentes, la verdad, muy fuertes. Vivimos unos días intensos, con muchos contrastes. Y bueno, también un aprendizaje de muchas cosas que hay que hacer y otras que hay que evitar. Pero bueno, yo lo que he visto es que de las cenizas resurge, ¿verdad? Estamos viendo aquí los brotes verdes, estamos viendo a Raúl, la segunda generación o tercera generación de lo que es la ganadería. Y bueno, todavía hay esperanza, ¿no? O sea, Sí. se ve futuro, ¿no, Raúl? La verdad que tuvimos suerte que las vacas la mayoría están muy bien y supieron escapar del fuego y todo, pero la verdad que vivimos un infierno aquí. Fueron unos días que un día nos llamaban, está en este pueblo, al día siguiente en el otro, luego ardían todos a la vez y para lo que esperábamos las vacas la verdad que respondieron bien. Ahora quedan unos meses de trabajo duro, pero bueno, creo que fue en ese sentido mejor de lo que esperábamos. La verdad es que los animales son inteligentes, ¿verdad? La naturaleza Pues sí. es sabia y los animales es que es impresionante. Ahora esperar a que llegue la primavera. Como ves, ya el campo empieza a brotar, pero bueno, ahora queda el duro invierno y en la primavera pues esto se volverá a llenar de vida. Ahora mismo no hay ni pájaros, ni animales en el bosque. La verdad es que de la última vez que vine yo a hoy, bueno, yo me he quedado impresionado cómo ha cambiado todo el paisaje, cómo está esto. La verdad es que, como he dicho, las sensaciones son muy, muy potentes. Por otro lado también, ostras, me consta que habéis tenido, pues la gente se ha volcado, ahí es donde ves verdaderamente la capacidad humana, ¿verdad? Vecinos, amigos, voluntarios, bueno, los bomberos forestales que hacen un trabajo increíble. Te comentabas también de que había jóvenes ganaderos que te ofrecían incluso comida, ¿no?, para los animales. Ostras, eso, uf, me imagino que te emocionaría, ¿no? Pues sí, a mí eso me emociona mucho y no me esperaba tantas llamadas, tanta gente preocupada, tanta gente ofreciéndome ayuda, alimentos, bueno, eso nos da fuerza para seguir. De esta experiencia, ¿qué es lo que hemos aprendido y qué es lo que deberíamos de hacer? ¿O qué es lo que ¿Crees que en la sociedad debería de hacer Bueno. una reflexión o...? Primero que te diga Raúl su opinión. Pues yo creo que esto, la verdad, para evitar estas cosas deberíamos crear un conjunto de labores que nosotros, por ejemplo, desbrozamos, las vacas lo mantienen, pero solo desbrozando no se da mantenido el monte, porque lo que desbrozas hoy, en 2 o 3 años vuelve a estar igual. Entonces tenemos que hacer quemas controladas, desbroces, que los animales mantengan lo que vamos limpiando y así tener todo limpio para que cuando pasen estas cosas tener lugares donde atacar y trabajar y poder evitar estos macroincendios que arrasó con todo. De todas formas, efectivamente se ve que los animales hacen su función de bomberos, ¿verdad? De prevención. Pues de sí. hecho, aquí si nos fijamos, donde han estado pastando los animales, se ve que es como una, es como un, Un cortafuegos. Un cortafuegos natural y esto es gracias a que los animales también han estado pastando ahí, ¿no? Justo esta zona ha ardido porque lo han utilizado de cortafuegos o para hacer un contrafuego a los pinos, pero como ves ahí abajo, esta zona por sí sola no hubiese ardido y serviría de cortafuegos natural. Es muy importante que haya gente joven en el medio rural, es muy importante que escuchen sus necesidades, que les ayuden, que les apoyen cualquier actividad, tanto ganadería como apicultura, horticultura, agricultura, cualquier actividad que haya en el medio rural hay que potenciarlo. Y también es muy importante trabajar con razas autóctonas por la adaptación al medio, llevan en el territorio durante siglos. Por ejemplo, mis vacas de la raza cachena aprovechan muy bien el pasto arbustivo, todo tipo de vegetación como brezo, carqueixas, incluso hay épocas del año que aprovechan la ramonean en los árboles y van manteniendo, primero con desbroces abrimos territorio y ellas lo van manteniendo mucho más en el tiempo, y aparte pues creas una actividad económica alrededor de todo eso que aparte pues también atrae. Yo cuando llegué aquí, como ahora, prácticamente no había ni pájaros ni, y ahora pues hay muchas Sí, más hay una mayor perdices, diversidad, ¿no? Muchos más corzos, alrededor de estos animales que van abriendo espacio, pues se crea otra biodiversidad. Creo que tenemos algo, un patrimonio que es algo espectacular y bueno, pues es algo que tenemos que cuidar, ¿no? Es algo que no se puede perder. Una de las cosas que me llevó a Zarauz a trabajar en Okelán, pues Sí, es en la fundación. Yo, aparte de vivir todo esto en el campo, de crear una ganadería, porque creo en esto de comercializar en mi carnicería esta carne que traía gente de medio Galicia a mi carnicería, pues ahora tengo la oportunidad de recorrer la península, incluso Italia, Francia, hablando del valor de las razas autóctonas, tanto en el territorio como el valor gastronómico que tienen.